O ciclo Rock entre Pedra e Poesía chega a súa cuarta edición o 22 de agosto con Los Secretos no claustro do monasterio de San Salvador de Celanova. Rock entre Pedra e Poesía creo que é algo que vai a quedar para sempre en Celanova, e así me gustaría que sucedese. Foi unha aposta moi forte desde o minuto cero, e creo que cando estes eventos se consolidan, todos temos que facer ese esforzo, por lo que digo, por mantelos, pero, lóxicamente, o reto é grande. E o reto é grande porque xa empezou este festival sendo moi grande. Ten como principal obxectivo que a través da música de sempre se resalten espazos de incalculable valor patrimonial e cultural como ten a provincia de Ourense. Xa, pois, foi testemunha de concertos como o de Miguel Ríos, como o de Luz Casal o ano pasado. Tamén estuvera casi a punto de actuar Robert Plant, que a meteoroloxía non puido permitilo, co cual esos autores, esos artistas, xa falan un pouco de que ten algo. O sea, ten algo que atrae a músicos de primeiro nivel. As entradas xa están á venta en ataquilla.com. Tamén poderán adquirirse no recinto o propio día. O afordo mesmo terá un máximo de 800 persoas e a hora de comezo serán as 10 da noite.